A Federación Rural Galega Fruga denuncia que a Consellería do Medio Rural recurtou este ano as axudas á produción de razas autóctonas. Aseguran que dun total de 1.161 solicitudes presentadas, só aprobaron 821, quedaron fora sen motivo o 30% dos gandeiros. Tense fora un bon número de explotacións que foron beneficiarios da axuda na primeira convocatoria, que cumplen cos requisitos para ser beneficiarios, e que aparecen no listado de non aprobados, en base a argumentos falsos, como superar a carga gandeira e non ter un número suficiente de autóctonas. Estes argumentos son radicalmente falsos e polo contactos que establecemos coa Administración, a súa idea é de non correxir os erros na adxudicación destas axudas, non van a sacar unha corrección de erros. A perda destas axudas supón para os produtores de razas autóctonas galegas e, segundo cálculos de Fruga, 1,5 millóns de euros menos de ingresos, unha situación que deixa as explotacións ao borde do abismo. O tema este das axudas do extensivo é moitas máis. E volvo-me repetir que hoxe, desgraciadamente, o sector de carne en extensivo, así de montaña e tal, pois non é incapaz de subsistir cos precios que hai hoxe sin as axudas. Deixamos de percibir 1.500 millóns de pesetas, como dixo a compañeira, pois pode significar que moitas destas razas que se estaban recuperando desde hai uns anos atrás, pois por parte das persoas que as están cuidando nestes momentos, dado o seu pouco rendimento que teñen na súa canal, pois opten por abandonar este tipo de razas para dedicarse a outros. O cual, que pasaría aquí? Pois pasaría que eliminaríamos ou se extinguirían estas razas propias deste país e acabaríamos cun potencial xenético importante